Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados, e todas aquelas persoas presentes neste salón de sesións e os que nos siguen a través da retransmisión que se fai pola páxina web da Deputación. Procede á celebración deste pleno extraordinario solicitado por os integrantes do Grupo Socialista da Deputación. Hai quórum suficiente para o inicio e desenvolvemento desta sesión e a orde do día ten dous puntos, dúas mocións do Grupo Socialista. A primeira delas, sobre retirada de honras, condecoracións e recoñecementos a persoas condenadas en sentenza firme. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bos días a todos. Bos días a todos. Bos días a todos e a todas. Fatal. Bos días. Igual. No, es igual. Bueno, repito. Bos días a todos e a todas os que están presentes neste salón e os que nos ven por algún medio ou canle de comunicación. O motivo deste pleno extraordinario a esta hora da mañá, ben cedo, un mércores de cinza, ben motivado por a persistente negativa do presidente a tratar por urxencia no pleno pasado, do mes pasado, unha moción sobre a retirada de honras, condecoracións e recoñecementos a persoas condenadas por sentencia firme. Hai outra moción que trataremos despois, que versa sobre o cumprimento do denominado Pacto Antitransfugismo na Diputación de Ourense. Con respecto á primeira das mocións, a exposición de motivos é a seguinte. O Consello de Europa aprobou hai 2 décadas o Código de Conduta para a Integridade Política dos representantes locais e rexionais electos. O documento salienta que o respeto polo mandato do electorado vai estritamente unido ao respeto dunhas normas éticas. Subliña que as normas de conduta implican uns imperativos éticos que deben ser respetados e resalta que o conxunto da sociedade debe participar na restauración dun clima de confianza nas institucións. Ese código determina que todos os representantes públicos deberán desempeñar o cargo con arranxo á lei. No desempeño das súas funcións, insiste, deberán servir ao interese público e non exclusivamente ao seu interese persoal, xa sexa directo ou indirecto, ou o interese privado de persoas ou grupos co fin de obter un beneficio personal directo ou indirecto. A Conferencia de Ministros Europeos responsables das institucións locais e rexionais insistiu na mesma dirección coa Declaración sobre Participación Democrática e Ética Pública a nivel local e rexional. No mesmo sentido, a Diputación Provincial de Ourense aprobou no pleno do 30 de abril de 2014 o seu propio Código Ético e de Conduta, o primeiro do seu tipo que publicitou daquela o Goberno provincial. Ese código ten como obxectivo regular as normas éticas de referencia para os cargos electos e o personal ao servicio da Administración e procurar un comportamento profesional, ético e responsable, contribuindo a reforzar a calidade democrática, a rexeneración do sistema institucional. En definitiva, trátase dun código que busca a implantación dunhas normas éticas comúns que permitan a normalización das boas prácticas e a mellora da imaxe pública. Este regulamento provincial actualmente vixente certifica que os casos de mala xestión e corrupción degradan e prexudican a democracia e danan a credibilidade da institución dos políticos e dos empregados públicos. Incluso indica o camiño a seguir ante estas preocupantes situacións, xa que di: fronte a estes fenómenos, a única resposta posible é comprometerse co bo funcionamento da democracia local e profundizar nela a través dunha conduta honesta, transparente e aberta á participación. O PSDG-PSOE cree que chegou o momento de, efectivamente, comprometerse a afondar na defensa da honorabilidade da institución, tal como sinala este regulamento, con accións concretas. De feito, o Código indica que será referencia de conducta a seguir para todas as persoas que formen parte da Diputación ourensá, porque, ao ser espello no que se mira a cidadanía, deben eludir calquera acción ou omisión que poda prexudicar nin siquera mínimamente a imaxe institucional
da Diputación e minar a confianza da cidadanía na institución. Os recoñecementos en forma de obxetos, denominacións de espacios e lugares públicos ou honras a persoas condenadas en firme por delitos contra a administración pública, de corrupción ou outros tipos penais nos espazos e lugares da Diputación e das entidades locais impiden ser referencia ética pública e minan profundamente a confianza nas institucións. A súa permanencia no tempo, logo da sentencia xudicial firme, condenatoria, indubidablemente supón incurrir en omisións que prexudican a imaxe institucional, contribuindo ao propio Código Ético da Diputación e a regulación aprobada polo Consello de Europa. Ademais, o mantemento destes recoñecementos choca frontalmente contra principios que os cargos públicos da Diputación ourensá desenvolverán activamente na súa acción e, entre outros, dice, non deberán conducir a súa conducta de tal modo que poida prexudicar a imaxe ante a cidadanía ou a afectar a súa reputación institucional, segundo o Código Ético. Resulta obvio que unha condena, por exemplo, por prevaricación continuada, que supón un obvio menoscabo dos intereses e recursos públicos e da imaxe das institucións, prexudica a imaxe das mesmas estando o autor ou autora do delito tanto de corpo presente como de corpo ausente en forma de recoñecemento honorífico. Así pois, e seguindo o exemplo de outras normativas e institucións españolas e europeas que nos seus regulamentos recollen expresamente que se garantirá os recoñecementos honoríficos ou conmemorativos que recaian só en persoas dun compromiso público relevante, que en ningún caso fosen condenadas penalmente por sentencia firme, o PSDG considera que esta Diputación debe poñerse á cabeza de Galicia na defensa da ética pública e no compromiso da defensa activa da honorabilidade da política e das institucións. Por todo o exposto, presentamos a seguinte proposta de acordo. Desposuir de honras, condecoracións e recoñecementos a concelleiros e concelleiras, deputados, deputadas e presidentes e presidentas das entidades locais e da Corporación da Diputación de Ourense que fosen condenados mediante sentencia firme por delitos contra a administración pública, corrupción ou outros tipos de delitos recollidos no Código Penal. 2. Retirar calquera símbolo, placa, cadro, busto, estatua, denominación de vía, espazo, lugar, celebración ou evento público ou calquera outro elemento, obxecto ou denominación de carácter análogo aos detallados que supoñan recoñecementos honoríficos ou conmemorativos a deputados, deputadas, presidentes, presidentas desta Diputación Provincial que fosen condenados mediante sentencia firme por delitos contra a administración pública, corrupción ou outros tipos de delitos recollidos no Código Penal. Terceiro, instar as corporacións locais da provincia de Ourense a retirada de calquera símbolo, placa, cadro, busto, estatua, denominación de vía, espacio, lugar, celebración ou evento público ou calquera outro elemento, obxecto ou denominación de carácter análogo aos detallados que supoñan recoñecementos honoríficos ou conmemorativos a concelleiros, concelleiras, deputados, deputadas, presidentes da Diputación Provincial e das corporacións locais que fosen condenados mediante sentencia firme por delitos contra a administración pública, corrupción ou outros tipos delitivos recollidos no Código Penal. De momento, nada máis e moitas gracias. Grupos que quieran intervir, BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, antes de falar da moción en sí, insistir no evidente que este pleno era perfectamente evitable. Hoxe o único que nos trae aquí é a súa cabezonería e a súa malentendida aplicación desas normas que vostedes mesmos se puxeron, que nos levan neste caso a un tema que podía ser perfectamente tratado nun pleno ordinario, no que vostedes tuveron ocasión, ademais de facelo, porque non só nas propias comisións informativas do pleno anterior, senón que na Xunta de Portavoces
no propio pleno ordinario se trouxo este asunto e vostedes o rexeitaron, pois, como digo, pois lévanos a ter que estar hoxe debatindo aquí sobre este asunto, exclusivamente co cual podemos aplicar literalmente aquilo do que se dice de que non quere unha taza dúas. Despois, a respecto da moción, pois, desde logo, vamos a votar a favor, non podemos estar máis de acordo, cualquier medida regeneradora ou regenerativa do noso sistema político, do noso sistema administrativo, parecenos boa. De todos os xeitos, pois, as medidas que se nos propoñen van a ter un alcance limitado, porque podemos decidir sobre o que fai a propia Deputación Provincial e, en todo caso, o resto de corporacións locais o que podemos instalas, en todo caso, deberían ser elas mesmas quen tomaran os acordos no seno dos propios plenos dos concellos. En todo caso, como digo, parecenos pois oportuno, parecenos que eso, como cualquier tipo de medida regeneradora, é boa e debe ser posta en práctica, e o que se quería aproveitar, xa remato, para lembrarlle ao Grupo Socialista, que tamén nos gustaría, é un tema que non é exactamente este, pero sí que ten que ver con este, que tamén nos gustaría, digo, que esta sensibilidade que ahora mostran se estendera ao conxunto do Estado e desde o propio Goberno do Estado pois se fixera máis por temas como, por exemplo, o da memoria histórica, que seguimos dándolle voltas aos restos do dictador e cada vez parece máis complicado quitalos de aí, é máis complicado por o que se ve tirar de onde está ahora mismo os restos do dictador de mal recordo que, por exemplo, botaron a familia das súas casas. E tamén nos gustaría que se iniciara, se tomaran medidas prácticas pois, para unha reivindicación que nos levamos, como é recuperar o Pazo de Meirás, unha anomalía histórica que temos aquí no propio país, en o que solicitamos ao Goberno mediante unha iniciativa que demandara e que fixera todos os trámites administrativos e xudiciais oportunos para recuperar este pazo que foi expoliado ao pobo galego, pois gustaríanos tamén que, como digo, esa sensibilidade que agora se amosa con esta moción, pois estender ao Goberno do Estado e se fixera moito máis en temas como estes, que tamén son temas, lóxicamente, de regeneración democrática. Nos vamos a votar nesta primeira moción, vamos a votar a favor. De momento nada máis. Moitas grazas. Democracia Orensana. Hola, bos días a todos. Bueno, despois de ler a moción, indo directamente ás propostas do acordo, parecería bastante lóxico, que hai que ter en conta que só se refire a discutir de honras a concelleros e a diputados, a cargos públicos, que fosen condenados mediante sentenza firme por delitos contra a administración pública. Isto podría parecer lóxico en principio, aunque xa sabemos que todo o que ten que ver coa ética debese analizar caso por caso particular, non? Eso xa o dixeron grandes estudiosos da ética. O que pasa é que tamén dice ao final que se lle deberían retirar honras a calquer concelleiro ou diputado que fora condenado por outros tipos delictivos recollidos no Código Penal. Isto xa nos parece moi arriesgado, non? Porque o Código Penal contempla infinidade de delitos, infinidade de cousas que poden non guardar absolutamente ningunha relación coa labor pública, que poden ser máis ou menos graves. Vou poñer un exemplo. Vamos a poñer un de miles de exemplos que pudiéramos poñer. Vamos a imaginar que un diputado ou un presidente da Diputación ou un concelleiro é honrado por unha medida que eleva a provincia a unhas cotas de prosperidade, etc., e que despois de que se lle concedan honores, pois unha noite, acabando de cenar, pois mete o coche no arcén un pouquiño e atropella unha persona e esa persona morre. Lóxicamente vai ser condenado por un homicidio involuntario ou polo que sea, terá unha pena máis ou menos grande, pero a cuestión é, éticamente, hai que lle quitar os honores que se lle concederon por a súa labor pública? Pois o mellor hai que estudialo, non? Por iso nos parece bastante arriesgado meter no mesmo saco calquer tipo delictivo recollido no Código Penal.
O mismo un que é condenado con 3 meses de cárcel que un que 30 anos. Isto é moi arriesgado. Onte estuve lendo un libro sobre ética do goberno, teño aquí, ademais recomendou fai tempo un diputado. Ética pública e buen gobierno. Estuve no repasando onte porque, bueno, viña un pouco a tema. Entón, unha das cousas que pon este autor dice que non se pode generalizar a partir dun caso particular, porque xenera máis daño que beneficio. Non se pode preferir unha victoria pírrica inmediata ao manteñimento de principios permanentes, porque iso vai contra a ética do goberno, non? Parece ser que a ética dos gobernos non ten por que coincidir cas éticas individuais, non? Xa sabemos que a ética é un terreno resbaladizo que foi abordado por os cerebros máis amueblados da historia, desde Kant hasta Max Weber, non? Parece ser que despois de todo eso o que mellor se pode facer en cuestións éticas é analizar cada caso particular en concreto, non? Dicía o señor Kant que o único que a razón debería ser a razón última da ética, non? E agora iso mesmo estáse poñendo incluso en cuestión, porque algunha vez temos falado aquí de inteligencia artificial. Parece ser que cando se queren meter os principios éticos nos robots e nas máquinas, como se vai a ir facendo pouco a pouco, un dase conta de que a racionalidade e os principios generais en ética son moi arriesgados. Entonces, nós pensamos que cada caso particular debería ser analizado por separado, como digo os expertos en ética. Hai unha parte de ética que se chama precisamente a ética aplicada e que chega a esas conclusións. Que as cuestións éticas son tan complexas que é moi difícil generalizar e que non é ético facer normas sin calcular as consecuencias a largo plazo que poden ter, solo por tratar de vencer nun caso particular. Todo parece indicar que o caso particular que se quería tratar aquí era o caso do señor Baltar, o anterior presidente da Diputación. Aquí non consta, pero, bueno, ao parecer, pois iso é o que se decía, mesmo chegou a falarse deso na prensa, non? Se o caso que se pretendía tratar era precisamente o do señor Baltar, pai do actual presidente, pois ese tema debería tratarse de xeito específico, concreto, analizando as cousas, e posiblemente votaríamos a favor, porque, curiosamente, aquí o meu compañeiro foi o primeiro, me parece, que ridiculizou nos medios de comunicación pois aquela famosa estatua que se lle puxera ao señor Baltar na Plaza dos Blancos. Non sei se lembran vostedes que foi ali cun ramo de flores, etcétera, etcétera. Bueno, quer dicir que nós posiblemente votaríamos a favor se a cousa fora tratada así. Nós pensamos que cada caso particular debe ser analizado. Outra cousa que se podría facer sería un reglamento para quitar os honores. Do mesmo xeito que hai un reglamento para conceder honores, pois o mellor para quitar os honores non se debe simplificar tanto como decir se foi condenado por unha sentencia do Código Penal, fuera. Non. Habría que crear, ao mellor, un reglamento de retirada de honores. Inda así sería arriesgado, porque todo o que ten que ver coas cuestións éticas, como digo, son bastante complexas e nós pensamos que cada caso particular debería ser analizado con calma. Iso é o que temos que decir, que se é verdad que a razón de ser desta moción é sencillamente para retirar os honores ao señor Baltar, parecenos arriesgado crear unha lei general que, como decía antes, este experto en ética, preferir unha victoria pírrica inmediata al mantenimiento de principios permanentes va contra as éticas de gobierno. Entonces, nós ímonos a absteñer, porque, inda que coincidimos no espírito da moción e no fondo da moción, se en realidade a cuestión fora referida exclusivamente ao señor Baltar, posiblemente votaríamos a favor, pero sendo tan arriesgado o asunto que pode traer consecuencias a largo plazo e ser éticamente injusto en casos futuros, por exemplo, que puña antes, unha persona pode, ao mellor, ser condenada polo Código Penal por cuestións éticamente discutibles, porque non sempre coincide a ética cas leis, non? Entón, ímonos a absteñer. De momento, nada máis. Gracias. Grupo Popular. Gracias, señor presidente. Bos días, señoras diputadas, señores diputados e demais persoas que nos están a seguir neste pleno de trascendental importancia para esta provincia. Menos mal que onte repuxamos forzas algúns de nós nese gran entroido que celebran alá no Concello da Veiga. Gracias, señor alcalde, por habernos invitado. E ao grano, aínda que xa dixemos case todo,
case todo o que tiñamos que dicir acerca deste tema, tanto en comisión como nun breve apuntamento que fixen no pasado pleno, tampouco me resisto a deixar ben claras algunhas cuestións. Señora Lama, con todo o respeto me vou a dirixir a vostede, porque isto creo que é da súa cosecha exclusiva. Pois ben, señora Lama, resulta absolutamente decepcionante, por non dicir rexeitable, o seu proceder. Estás especializando vostede en crear espectáculos ás portas desta Deputación para mentir, para facer demagoxia, para agochar a súa incapacidade de planificación do traballo e cun claro fin de oportunismo para intentar facer, non me caiba outra explicación, unha apresurada meritaxe, como dixe no pasado pleno, no seu partido, porque só lle quedan 2 plenos nos que lucirse ou intentar facelo ás portas xa de 2 procesos electorais. Sí, señora Lama, minte vostede. Minte vostede. Minte cando di, con total descaro, que este goberno provincial está a negar o debate nos plenos e que por iso se ven na obriga de pedir un pleno extraordinario. Mais aló da discrepancias sobre o tempo e a forma do rexistro inicial desta moción do que xa falamos, invitouse ao seu grupo a presentar esta iniciativa no pleno do mes de marzo, é dicir, dentro de poucos días. Pero non. Tirando da demagoxia e dun raquítico oportunismo político, había que dar a entender que se trata dun escrito ou dun asunto de grandísima urxencia e de vital importancia para esta provincia, disfrazado ao mesmo tempo de gran iniciativa democrática que vostedes nos presentan como de carácter xeral, como apuntou o señor Ojea, pero que a súa voceira, vostede, se encarga de concretar nun expresidente desta institución. Pero que manía lle teñen ao señor Baltar, que manía. E mire que xa pasaron anos, Señora Lama, non aceptamos no seu momento a urxencia desta moción porque todos os grupos políticos, todos, coñecemos ou temos a obriga de coñecer por sentido da responsabilidade o reglamento orgánico desta Deputación, así como os prazos establecidos para as actividades dos grupos políticos. Que menos? Todos sabemos que o procedimento habitual e as datas dos prazos poden variar en función das convocatorias dos plenos. Falo de momentos puntuais como Nadal, a Semana Santa, un festivo ou un mes como febreiro, que só ten 28 días. Non sei eu quen lles diga que compre ter unha mínima planificación e, por suposto, tamén unha mínima organización previas para evitar situacións como as acontecidas. 8 deputados, bueno, ahora 7, e 3 técnicos asesores sufragados con fondos desta Deputación, creo que son suficientes para ter unha previsión clara do que hai que facer antes de cada pleno. Unha reflexión que mesmo me leva a pensar nunha torticeira manobra para crear unha falsa polémica e atopar unha disculpa coa que dar máis visibilidade á súa moción e, de paso, a vostede mesma. Señora Lama, con esta moción vostedes só amosan 2 cousas. A súa enfermiza obsesión polo apelido Baltar e unha absoluta falta de proxecto político, o que é aínda moito máis grave. Vostedes están aí, na oposición, dende hai lustros, recoñecerano, é evidente, porque o seu único afán é acabar co goberno de Manuel Baltar, como así foi no seu momento cos mandatos do expresidente provincial. Non teñen outro proxecto político que non sexa aquel que di quítate tú que me poño eu. Agardo que dentro de poucas datas a cidadanía desta provincia o teña en consideración. E digo isto porque vostedes non acaban de entender que os cidadáns queren un proxecto no que confiar, exixen compromisos e reclaman solucións para os seus problemas, e non un constante enfrentamento co presidente desta institución, pensando erróneamente que así conseguirán o que non lle dan as urnas. Tratan de desprestixiar a unha institución que traballa co máis grande dos compromisos pola e a máxima cooperación cos concellos desta provincia. E o facemos con un programa coñecido por todos, Ourense 15-19, baseado na previsión, na planificación,
na cooperación cos concellos, como xa dixen, e incluso na anticipación. Non somos meros repartidores de cartos como vostedes queren converter esta Deputación co seu manido plan único. Iso é para vostedes un programa de goberno? Remato xa, señor presidente, pero antes permítame dicir o seguinte. Como ben poden imaginar, imos votar en contra desta moción e o facemos primeiro porque este grupo de goberno non ten competencia algunha para obrigar a ningún concello a tomar unha decisión que lles compete a estes, pero tampouco se nos pasou por a cabeza nin tan siquiera aconsellalos ou instalos a elo. Iso chamase, señora Lama, xa vexo que a súa experiencia non existe como responsable, solo na oposición, iso chamase autonomía municipal. Tampouco tuveron os grupos políticos, tempo tuveron os grupos políticos, todos e vostedes, o Grupo Socialista, en cada concello para plantexar esta proposta. E se tanto interese teñen neste asunto, presenten a súa moción nos concellos que estimen oportuno e cada quen que decida. Novamente, recordo, señora Lama, autonomía municipal. E segundo, tamén votamos en contra para amosar o noso máis absoluto rexeitamento á petición dun pleno extraordinario co único afán de facer ruído mediático, cando de mediados do ano 2014, tome nota deste dato, tuveron vostedes, se non me equivoco, 50 plenos ordinarios para presentar esta moción e ainda lle quedan 2 máis antes de rematar o mandato. Menuda urxencia, señora Lama. Ademais, José Luís Baltar retirouse da política activa no ano 12, por certo, discretamente e dunha maneira exemplar. Déixeno en paz dunha vez. Por tanto, señora Lama, se no seu día os concellos de Esgos, Nogueira de Ramuín, Blancos, Vilamartín, Melón e algún máis acordaron no ámbito das súas competencias algunha condecoración ou algún recoñecemento á figura de José Luís Baltar, respeten vostedes a súa autonomía e con esa mesma autonomía o día que decidan retirarlle eses recoñecementos que o fagan ali donde corresponde e non aquí. Non nos corresponde tutelalos. E de momento, nada máis. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, el Grupo Socialista ten a palabra. Moitas gracias, presidente. Dice que un pleno de trascendental importancia con socarronería, como non pode ser de outro xeito, vindo do seu portavoz. Xa o ten feito máis veces hacia esta portavoz que lle fala. Non necesito ningunha proyección pública no campo da política, porque xa teño no meu pobo. Pero máis a teñen vostedes, que levan 3 alcaldes en 3 anos. E unha recente de renuncia dunha concelleira e tamén diputada do seu grupo provincial. Polo tanto, non veña aquí darme a min leccións de política, de honorabilidade, nin de proxección. Eso para empezar. En segundo lugar, decirlle que non mentimos cando nos poñemos á porta do rexistro desta Diputación, cando temos que meter algún escrito, cando temos que facer algunha pregunta para que se nos conteste en pleno, xa que reiteradamente le vamos pedindo información a este goberno que é o campeón da transparencia, condecorado por organismos internacionales previo pago, para decir que somos os campeóns da transparencia cando non somos os campeóns de nada. E as cifras estadísticas desta provincia me remito. Decir que temos manía ao señor Baltar é unha opinión personal. Manía ningunha, personalmente ningunha. Políticamente, no desleixo que fixo hacia esta institución, sí, porque para iso condenaron os tribunais. E ten unha sentencia firme, que o inhabilita para cargo público por un período determinado, igual que moitos outros alcaldes do seu color político que pasarei a enumerarlle rapidamente. Decir que queremos crear unha falsa polémica para facer unha visibilidade desta portavoz é, sinceramente, unha opinión subxectiva e persoal do portavoz que seguro que non comparten moitos membros do seu partido. E, por certo, decir que queremos un pleno e que tuvemos moitos plenos para traer unha moción deste tipo, sí. Pero voulle dicir unha cousa, un pleno extraordinario está regulado na Lei de Bases de Réximen Local.
E ante a negativa do seu grupo de debatir esta moción nas comisións oportunas e ante a negativa do seu grupo de tratala e de incluíla no pleno do mes de febreiro pasado, vímonos na obriga, como estipula a propia Lei de Bases, de pedir un pleno extraordinario para tratar este tema que afecta a honorabilidade, o decoro e a forma de proceder desta institución e para tratar outro tema importante que virá a continuación. Pero mire, señor Plácido, voulle dicir unha cousa. Vostedes que presumen tanto de respetar a lei, de respetar a Constitución, de respetar todos os principios básicos, e o señor presidente, que é vicepresidente e presidente de moitos organismos internacionais por Europa adiante, non sei como non ten en conta o que di o Consello de Europa, que aprobou fai dúas décadas un código de conducta para a integridade política dos representantes electos locais e rexionais, il que preside algún organismo onde están representados gobernos locais. Este documento establece que as normas de conducta implican imperativos éticos que deben ser respetados e determina que as institucións públicas como a esta Diputación deben servir ao interese público e non exclusivamente ao interese persoal, sexa directo ou indirecto, ou o interese privado de persoas ou grupos para obter un beneficio persoal directo ou indirecto. Que llo digan o presidente Baltar, se hubo interés directo ou indirecto do seu pai para que o inhabilitara mediante sentencia firme para que el fora presidente desta institución. O texto afirma que o respeto polo mandato do electorado está íntimamente relacionado co respeto das normas éticas, as normas que obviamente e manifestamente non cumpriron as persoas condenadas por sentencia xudicial firme e que logo do pronunciamento xudicial os obrigou a renunciar ao seu cargo público. O Consello de Europa tamén destaca que a sociedade, como un todo, debe participar na restauración dun clima de confianza nas institucións e, polo tanto, é deber dos representantes actuais das corporacións provinciais e locais recuperar activamente a imaxe prexudicada por estas persoas condenadas que teñen honores e distincións de diversa índole e de diversas formas. Mire, nesta institución existe un regulamento de honras e distincións aprobado no ano 95 e establece expresamente no seu artigo 3º que non se poderán conceder honores ou distincións a quen desempeñe cargo público e respecto dos que se atopa a Diputación en relación de interese, función ou servicio na mentre subsistan estes motivos. Pero mire, hai outras normativas e institucións españolas que recollen que se garantirán os recoñecementos honoríficos ou conmemorativos para que recaigan só en persoas dun compromiso público relevante, que en ningún caso foran condenadas penalmente por sentencia firme. Mire, a Lei 2/2015 de 2 de abril de Transparencia e Bo Goberno e Participación Cidadá da Comunidade Valenciana, que foi aprobada gobernando o PP, a Comunidade Valenciana e sendo presidente do Parlamento Valenciano Alberto Fabra, declara, artigo 1, as persoas incluídas no ámbito de aplicación deste título reseránse no exercicio das súas funcións coas disposicións da Constitución, do Estatuto de Autonomía da Comunidade Valenciana e especialmente no contido básico do título 2 da Lei 19/2013, así como o resto do ordenamento xurídico e promoverá o respeto dos dereitos fundamentais e as liberdades públicas. Artigo 2. Tamén adoptarán a súa actividade as seguintes principios de actuación. Apartado Q. Garantir que os recoñecementos honoríficos ou conmemorativos pertezan a persoas con compromiso público relevante que en ningún caso foran condenadas penalmente por sentencia firme. Isto aprobaron vostedes no Parlamento Valenciano. En base a esta lei, as Cortes Valencianas acordaron retirar o cadro da expresidenta da Cámara, Milagrosa Martínez, condenada en firme por o caso da Gürtel. Sónalle. As Cortes dese territorio tamén aprobaron en 2015 por unanimidade instar o Consello
a retirar as placas conmemorativas, inaugurales e mencións honoríficas en edificios que dependan da Generalitat Valenciana ou que teñan sido financiados con fondos públicos, nas que figure o nome de cargos públicos condenados por sentencia xudicial firme. Entre outros exemplos similares noutras administracións desta mesma comunidade autónoma e por aplicación desta mesma legislación tamén se retiraron placas onde aparecían nomes do exconseller valenciano Rafael Blasco ou do expresidente da Diputación de Castellón, Carlos Fabra, en diferentes institucións públicas. Sónalle, isto non lle proxección desta voceira políticamente, estos son lle datos contrastados. Mire, o Partido Socialista considera que esta Diputación, que xeralmente afirma ser a primeira en moitas cousas, debería asumir o liderato en Galicia na defensa da ética pública e do compromiso coa defensa activa da reputación da política e das institucións. De ningún xeito estamos ante unha festa, senón máis ben ante un desleixo, porque non se trata de poñerse medallas neste caso, trátase de quitarllas a quen co seu proceder e ca súa actitude irregular e ilegal prexudicaron gravemente e aínda prexudican os intereses xerais. Nunha democracia, señor Plácido e señor presidente, é inadmisible atopar o nome de condenados por delitos de corrupción ou contra as administracións públicas en espacios públicos ou en centros deportivos, culturais, recreativos apoiados dende esta institución. Presidente, dende o noso grupo consideramos que aquelas persoas condenadas non son exemplo ningún de servidores públicos e, por tanto, non son merecentes de ser recordados cada día, estando na memoria colectiva quen xa non é, de facto, modelo de ética nin moral algunha para a vida pública. Os nomes dos que xa foron condenados van ligados a condutas delictivas, por tanto, impropias de quen foi elixido para representar os intereses xerais. Mire, vostede recordaba anteriormente algúns alcaldes que foron condenados. En Nogueira de Ramuín, sí, o expresidente desta Diputación Provincial, José Luis Baltar, 9 anos de inhabilitación por prevaricación continuada por 104 enchufes. Pero tamén en Xinzo de Limia, Isaac Vila, 9 anos de inhabilitación especial e pago dunha multa de 3 millóns de pesetas, ex vicepresidente desta casa, por delito continuado de fraude mentras era vicepresidente desta institución, autorizando pagos de mercancías a empresas. Pero tamén Antonio Pérez, 8 anos e medio de inhabilitación por prevaricación continuada por enchufar. Tamén o alcalde de Raírí de Veiga, Xosé Xaquín Rodríguez Ambrosio, 8 anos de inhabilitación por contratar obras e traballadores a dedo cando era do BNG, despois foi fichado por o presidente Baltar. Tamén en Vilariño de Conxo, Ventura Sierra Vázquez, 7 anos de inhabilitación especial para empleo o cargo público por prevaricación en la aprobación de 29 contratos temporales no seu concello. Pero tamén o alcalde dos Blancos, José Antonio Rodríguez Ferreiro, 5 anos de prisión por apropiarse de 200.000 euros públicos do concello. Pero tamén o alcalde da Merca, Manuel Velo Reynoso, 4 meses de inhabilitación e multa de 700 euros por un delito de desobediencia por non demoler unha vivenda. Tamén o alcalde de Melón, 8 anos e medio de inhabilitación por autorizar a construción dun polideportivo na área de protección do Mosteiro de Melón, en Só Rústico. Tamén o alcalde de Beade. Tamén o alcalde de Montederramo, Antonio Rodríguez, inhabilitado a 5 meses por falsedade documental. Despois o PP repescouno. Tamén o alcalde actual de Vilar de Vós, Manuel Cardoso, condenado por discriminar a un traballador municipal afiliado ao PSOE por motivos ideolóxicos. E veñen en camiño outras 2 máis. Veñen algúns máis en camiño. Por certo, 2 deles es vicepresidentes desta casa. Polo tanto, señor Plácido, creemos que chegou o momento de comprometerse e afondar na defensa das institucións e do que representan segundo a legislación. De afondar en que as institucións
están envoltas en honorabilidade, que non nos fai honorables, son as persoas que resultan condenadas por sentencias firmes. Por lo tanto, creemos que a nosa moción é a caída e, sobre todo, creemos que non estamos a falar de outra cousa máis que de servidores públicos honorables. De momento, nada máis e moitas gracias. BNG, ten a palabra. Sí, un minuto, moi brevemente. Eu, xa que se falou tanto de ética por parte de todos os portavoces, fundamentalmente ou máis insistentemente por o compañeiro de Democracia Orensana, eu teño que recordar unha cousa, que todas estas cuestións, todos estes temas, pois o sitio acaído para tratalos, desde o noso punto de vista, sería precisamente o Comité de Ética desta Deputación, que teño que lembrar, leva pois desaparecido desde o ano 2015, no que se tuvo que todos se foron para casa unanimemente e presentaron a súa dimisión, e hasta hoxe, pois prácticamente 3 anos e medio despois, pois sigue sin constituirse e sigue aí nun limbo que non vemos pois, moita intención de que se poida recuperar a súa funcionalidade, porque o Comité de Ética estaría para estas cuestións. E despois, falando tamén de ética, pois miren, a ética é algo que cada un pode estirar, encoller, segundo lle conveña. E, en todo caso, que sí teño que dicir e deixar ben claro é que o BNG aplicamos a ética na súa máxima expresión, inda que ás veces nos perxudique. Nos pensamos que a veces hai responsables políticos que teñen que responder políticamente pois coa súa dimisión, que como se responde habitualmente, ca súa abandono de todos os cargos que poidan ostentar, desde un punto de vista político sin ter que chegar ao mellor a unha condena nin a ningún outro tipo de medida imposta desde fora, desde un tribunal, e eso si é unha aplicación da ética en toda a súa extensión e sin subterfugios. Nos, en todo caso, como dixen xa na miña primeira intervención, votaremos a favor desta iniciativa máis por o fondo, por o que representa e por o que significa, que por a propia efectividade práctica que vai a ter, que, como xa dixen tamén, pois, en todo caso iba a ser limitada, porque podría abranguer o que é a propia Diputación e, en todo caso, o de instar aos concellos, pois, lóxicamente, cada concello, reiteradamente se dixo aquí, en aplicación da súa autonomía, debería aplicar ou aprobar mocións similares. Nada máis de momento. Democracia Orensana. Gracias, hola de novo. Bueno, parece ser que polo visto a moción concibiuse pensando fundamentalmente na figura do señor Baltar. Entón, repetindo o que decía na miña primeira intervención, o que se debería facer ao mellor era unha moción específica para tratar a retirada de honras a esa persoa. A portavoz do Partido Socialista falou de leis noutras comunidades autónomas ou leis nacionais. Efectivamente, o que xa está regulado na lei, pois non queda máis remedio que aplicalo. É dicir, o que pasa a formar parte das leis, pois non hai nada que discutir. Se algunhas destas normas éticas pasan a ser lei, xa non hai nada que decir. Pasou co tema que se vai tratar despois do pacto do transfugismo. Algúns aspectos do pacto antitransfugismo pasaron a formar parte da lei, inda que despois o Tribunal Constitucional as tirou abaixo, non? Como todos vostedes saben. O señor, bueno, mira, a señora portavoz do PSOE fíxome reflexionar. Eu puña na miña primeira intervención un exemplo de un caso que podría ser discutible. Puxo o exemplo dun alcalde que foi condenado por non derribar unha vivienda particular dunha familia. Efectivamente, iso vai contra a lei, non? Efectivamente, ten que ser condenado, pero desde o punto de vista ético, pois o mellor non é o mesmo pois que fora condenado por non derribar unha vivienda unifamiliar a que fora condenado por evadir bolsas de cuartos a Suiza, non? Sencillamente, o que decía na miña primeira intervención, que cada caso debería ser estudiado particularmente, como por outra parte dicen os expertos en ética. Si é que existen expertos en ética, porque, como dixo o portavoz do Bloque, a ética é unha cuestión tan evanescente que é moi difícil de sentar ideas firmes sobre ela.
hai outro aspecto importante tamén a ter en conta. A señora portavoz da moción falaba de que hai uns pactos éticos desde fai décadas. Estamos vivindo unha sociedade multicultural hoxe en día, non é o mesmo a sociedade española de hoxe que a de fai 30 anos. Agora están convivindo no noso país outras culturas, hai unha gran cantidad de inmigrantes e iso vai afectar a maneira en que vemos a ética, porque a xente que a ética está moi relacionada ca cultura das persoas, non? Entón, bueno, se de repente empezamos a ter unha gran cantidad de xente que provén de outras culturas, de outros países, de outras religións, etcétera, pois ao mellor habrá que revisar todo eso, non? Sencillamente, recordar, animaría ao Partido Socialista que fixera unha moción específica para tratar a retirada de honras do señor presidente Baltar, que nós, moitas veces, o meu compañeiro en particular, ten falado de que existe unha especie de pecado orixinal, non? No feito de que o actual presidente da Diputación este aí a consecuencia das actividades polas que foi condenado o seu pai. Entón, bueno, ese tema sí que o poderíamos tratar. Ou mesmo incluso tratar a creación, como dixen antes, dun reglamento específico para a retirada de honras, non? Con todas as cautelas que eso ten que ter. Sencillamente recordar que vostedes recorden que cando se condena a un preso, e aquí temos o señor Doval que é profesional do asunto, non se lle quitan absolutamente todos os dereitos. Quítanselle os que se lle quitan, que son a liberdade, a votación e todo eso. Entonces, tampouco vamos ser máis papistas aquí que os xueces, non? Quer dicir, polo feito de que sean condenado en sentencia firme, vense restringidos os dereitos que se lle ven restringidos, pero eso non implica que en cascada teñan que vir a retirada de honras, etcétera, e o resto dos dereitos todos, non? Cando se falou aquí o tema que se falou da revisión da pena permanente e todo eso, o portavoz do Partido Socialista, que daquelas creo que ainda era o señor Fraga, recordounos que non hai que confundir venganza con xustiza, non? Estamos totalmente de acordo con eso. E entonces a veces tamén nos parece que estas medidas así, digamos, emocionais, cortoplacistas, teñen a veces algo máis de... dan unha especie de tufillo a venganza máis que a xustiza, non? Entonces, nada, nos repetir que nos imos absteñer, fundamentalmente por esa coletilla que engadiron de que estas honras deberían ser retiradas ante calquer condena prevista no Código Penal, o que, como xa dixen antes, parecenos demasiado arriesgado e que podría tener consecuencias no futuro, como pasa, por exemplo, en Estados Unidos coas famosas leis locas, non? As crazy laws, non? Leyes tolas que vostedes poden consultar en internet. Son leis que se dictaron nun momento dado para arreglar un asunto concreto, pero que despois, a largo plazo, quedaron escritas, perdeu o seu espírito e quedou escrita a letra, como saben, e agora, chámanse así, leyes locas, crazy laws en inglés. Entón, para non caer nesas consecuencias, pensamos que estas cousas non se deberían tomar tan a lixeira. E ímonos a absteñer polo que xa dixen. E tamén coincidir co portavoz do Bloque en que, efectivamente, se o comité ético estaba para algo, era para tratar estas cousas e que non as tuveramos que tratar aquí. Gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Brevemente, porque despois deste magistral esforzo de recordarnos as normas éticas e similares e falarnos da normativa que existe na Comunidade Valenciana, da Gürtel, etcétera, eu teño que valorar o seu gran esforzo, todo por non dicir claramente quiten vostedes un cuadro do primeiro andar do Pazo Provincial de José Luis Baltar. Todo se resume neso. Eu creo que, como dice o señor Ojea, falemos claro e digámoslo claro. Nos outros concellos, señora Lama, por enésima vez, presentaron vostedes esta moción aos seus grupos socialistas nos concellos donde, no seu día, dentro da súa autonomía municipal e no ámbito das súas competencias, como lle dixen, acordaron algún tipo de recoñecemento á figura de José Luis Baltar? Presentaron vostedes ali? A que ven que o presenten aquí? Que tutelaxe quere facer vostede nesta Deputación sobre os concellos desta provincia? Nótase que non foi a alcaldesa. Eu dudo que sea, porque usted presume
de que ten, quixo presumir, a ver se entendín mal, eu creo que usted non é moi orgullosa, pero menos, pero bueno, quixen entender que dixo que tiña proyección pública suficiente, máis ben insuficiente, porque hasta ahora non lle serviu de moito. E logo dice que tamén que aquí se lle corta a libertad. Xa o dixen antes, no pasado pleno o señor presidente contestou a máis de 60 preguntas. Por certo, quedou vostede en moi mal lugar. Non o digo eu, o dicen os das súas bancadas incluso. E non recordarei eu, non me vou a caer tan baixo, non recordarei eu aquí alcaldes nin personaxes do seu partido condenados por sentencia firme ou a punto de. Non o farei. Vou a ter un pouco de máis categoría que vostede. Ou será que usted non recordou algúns, porque, igual, como teñen tantas faccións no seu partido, a mellor é que importalle pouco que o recordar eu, pois non lle vou a dar esa alegría. E dito isto, señora Lama, de novo lle digo, aquí ninguén impide debate algún, ninguén. O saben ben, non falen de trabas. Se non fan vostedes, como dixen antes, 8 deputados, aunque agora 7, e 3 asesores no grupo, pagados por esta Diputación, o seu traballo a tempo, non culpen deso a democracia e, por extensión, ao presidente desta Diputación e ao seu grupo de goberno. Hai unhas reglas de xogo e unhos plazos que cumplir que nos demos todos, señora Lama. Sexan vostedes responsables, ou se non o son, polo menos sexan legais. Resulta sorprendente que se queixen do presidente desta Diputación cando há totalmente permisivo nas intervencións de todos os grupos. Falan vostedes do que queren, ou falamos, e ao tempo, casi me vou atrever, que queremos. Nunca nos cortou a palabra, non como en outros sitios, e non vamos a dicir donde. Está claro que esta moción só persegue o que persegue, que se retire, como acabo de decir, un cuadro do primeiro andar deste Pazo Provincial. Menuda urxencia, señora Lama, menuda urxencia e menudo problemón para esta provincia de Ourense. Menudo problemón. Pero, como dirían no meu povo, vivir para ver. Menudo nivel, señora Lama, menudo nivel. E me dirixo únicamente a vostede, como xa lle dixen ao principio da miña intervención, porque me consta que nas bancadas do seu grupo, e non quero facer sangre, hai compañeiros e compañeiras que para nada están de acordo con esta ocurrencia, máis ben, perdóneme a expresión, ocurrenciña. Sorprende tamén que fale vostede das bondades do código ético desta institución, cando no seu día votaron en contra do mesmo. Hai a súa contradición unha máis. Recórdolles en todo caso, que o Código Ético publicouse no Boletín Oficial da Provincia de maio, 8 de maio do 2014. José Luís Baltar Pumar deixou de ser presidente voluntariamente, é dicir, cando quixo e como quixo, en xaneiro de 2012. Por certo, aí ven a súa obsesión con el, supoño. Despois de 22 anos e 6 maiorías absolutas claras e contundentes. Polo tanto, señora Lama, máis clases de dereito, menos psicodrama, repasen a Constitución no referente á irretroactividade das disposicións sancionadoras non favorables ou restrictivas dos dereitos individuais. Con todos os respetos, unha vez máis, a nosa provincia merece máis nivel e, polo tanto, propostas serias e viables, e non, perdóneme a expresión, caralladiñas deste tipo. E para rematar, un solo exemplo, e digo un solo, aunque podía poñer máis. Besteiro reaparece en el campo de fútbol bautizado con su nombre, donde se siente especialmente orgulloso delo. Un exemplo, podía por máis. Moitas gracias. Breve turno de peche, Grupo Socialista, cando queira. Gracias, presidente. Non lle gusta falar de retirar o cadro, pero unha das cousas que implica esa memoria, esta moción, vai precisamente nesa liña. Pero tamén máis, porque hai máis apartados que un na proposta de acordo, e entre elas vai a retirada de placas, mencións, títulos e demais condecoracións firme. Concelleiros, concelleiras, fálame vostede da autonomía municipal, pero me parece que
na proposta de acordo da propia moción, dice instar a las corporaciones locales de la provincia de Ourense a retirada de cualquier símbolo, placa, cadro, busto, estatua, denominación de vía, espacio, lugar, celebración ou evento público. Dillo ben claro o apartado 3. O que pasa que vostedes, e eu fun a primeira que dixen que, entre outros, tamén está o presidente Baltar, que vostedes teñen sacralizado, pero que para nós, para o Grupo Socialista, non é modelo de ningunha virtude. E dice vostede que se retirou dignamente. Non, se retirou cando vía que o xuicio que lle iba a sair iba a ser condenatorio, porque senón non se hubiera retirado. Fachendean vostedes de que o presidente desta Diputación, o expresidente desta Diputación, obtivo moitísimas maiorías absolutas. Xa se ve o ben que lle foi a esta provincia, con tantas maiorías absolutas do Partido Popular. Xa se ve como lle está indo ahora con este presidente José Manuel Baltar 2.0 e ese plan maravilloso Ourense 15-19. 15 para quen? Para os que se sentan nesa bancada, que son os que obteñen os réditos e as melloras e as subvencións nominativas e todas as prebendas desta casa. 15. E os outros, señor Plácido? Os outros concellos do Partido Popular gobernados por alcaldes aos que lle nega moitas veces o pan e a sal ou se teñen que conformar con migallas? Donde está a política honorable deste presidente Baltar? Teimamos con un plan único, non será sin razón. A vostede, por certo, ben que lle viría. O meu concello tamén, moito millor, porque sabe o que? No seu concello reciben un montón de cartos por habitante. Sabe quanto reciben no meu? 32 euros por habitante. Temos 9.965 e vostede 1.400 e pico. Por lo tanto, hai unha lixeira diferencia. Gobernar esta institución, señor Plácido, é moito máis que envolverse en códigos éticos, creando comités de ética que despois o primeiro problema que se plantexa nesta institución, e non quero recordar por qué, nin contra quen, que afectou directamente ao presidente, ese comité ético dimitiu e marchouse para a súa casa, e dende aquelas non se constituíu un novo comité ético onde poder levar causas deste tipo. Con independencia, como lle digo, da autonomía municipal daqueles concellos que sí, como no meu, está cheo de placas de alcaldes que hoxe mesmo están condenados por sentencia firme e que non son modelo de nada, nin son vos xestores, como queren facerlle ver a moita parte da súa poboación ou dos seus votantes. Por lo tanto, mire, eu non teño que presumir de proxección pública, e me dice que non teño suficiente porque non acadei ningunha alcaldía. Para ter proxección pública, para ser servidor público, hai que non só presumir de ser honrado, tamén hai que selo. E aquí acabo de citarlle a moitas persoas, alcaldes do seu partido, que non foron persoas honorables. Non son persoas que podamos seguir o seu exemplo, porque están condenados polos tribunais. Polo tanto, eses recoñecementos non merecen estar donde están. E xa lle citei, na Comunidade Valenciana e en outros moitos concellos de toda España estánse facendo accións deste tipo. Por certo, para recuperar a honorabilidade das institucións perdida, porque estamos fartos de ver nos telexornais como nos contan día sí e día tamén todos os casos de corrupción nos que están envoltos, por certo, a maioría do seu partido, en distintas comunidades autónomas. É certo que digo ou tamén minto? Non minto, verdad? Mire, voulle dicir unha cousa, o presidente préstase a falar do que quere cando quere. Invitóuselle ou solicitóuselle a súa presencia en comisións informativas de transparencia. Non asistiu. O presidente non preside ningunha comisión. O presidente non preside a xunta de portavoces. O presidente non preside as xuntas de goberno. Por lo tanto, señor Plácido, non nos queda outra que traer a un pleno extraordinario cousas das que vostedes non queren falar. E non queren falar porque os avergonza. No fondo, ven que os avergonza.
Polo tanto, xa esperaba a súa negativa a esta moción, como seguramente votarán en contra da que ven a continuación, porque non lles gusta falar dos seus problemas. Mire, señor Plácido, dice que o presidente ven aquí a contestar a moitas preguntas. E o que non contesta, o que reiteradamente lle pedimos por escrito unha e outra vez e non contesta, esa é a transparencia da que fan gala nesta casa. Pois mire, os títulos, as honorabilidades, as condecoracións forman parte desta institución e, como tal, penso que ese regulamento, vostede que me dice que nesta legislatura tuvemos máis de 50 plenos para tratar este tema e agora só quedan 2, tamén lle digo unha cousa, nesta casa hai un regulamento aprobado nos anos 90 que non foi modificado posteriormente, como si foron modificados os regulamentos de moitos outros concellos e incluso deputacións, donde se contemplan, sí, as mencións honoríficas e todos os títulos, pero tamén se contempla a súa revocación. E por motivos dos que lle estamos a falar nesta moción. Contémplase a revocación e a retirada desas condecoracións. Polo tanto, nós non fixamos moi ben os deberes. Temos 8 diputados, 7, mellor dito, a día de hoxe, e 3 traballadores. Pero vostedes contan con moitos máis diputados e con todos os traballadores desta casa para facer as cousas en tempo e forma. E dende o 90 me parece que xa pasou tempo suficiente. De momento, nada máis e moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. O segundo punto de orde do día é a moción do Grupo Socialista sobre cumprimento do denominado Pacto Antitransfugismo na Deputación de Ourense. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidente. Outro asunto moi bonito. Por parte do presidente da Diputación de Ourense se están levando a cabo diversas operacións de captación de alcaldes de diversas formacións políticas para ser candidatos do Partido Popular nas próximas eleccións municipais, que, entre outras cousas, tamén decidirán quen será o presidente desta Diputación. Que así actuou antes das pasadas eleccións do ano 2015. Resultou logo, como temos denunciado, que se utilizaron fondos públicos desta casa para primar os captados. Eses comportamentos atentan contra os principios democráticos e os códigos de ética pública, como é o Pacto Antitransfugismo, acordado nos principios da democracia e que levou a ir introducindo reformas legais para loitar contra eses comportamentos. Este grupo intentou que o presidente da Diputación dese explicacións por eses comportamentos que danan a esta institución, sen acceder a facelo. Ante estes feitos, señor Plácido e señor presidente, presentamos a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Diputación acorda que se tomen todas as medidas para o efectivo cumprimento nesta institución do denominado Pacto Antitransfugismo e para que non se utilicen os recursos económicos para premiar ou favorecer os que participen nestas operacións. De momento, nada máis. Intervención dos grupos. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, estamos diante dunha realidade que vemos elección tras elección como candidatos ou alcaldes de outras formacións políticas se pasa, dito así coloquialmente, ao Partido Popular. Un elemento común, un denominador común que todos utilizan para xustificar o que, bueno, a nos parece injustificable, pero bueno, para xustificar ese cambio reiteradamente o decir que se queren pensar nos seus veciños e se queren ter acceso aos recursos desta Diputación é a única solución que teñen, pasarse ao Partido Popular. É un argumento reiterado, repetitivo e que escoitamos nestes grandes fixaxes que suelen facer vostedes nas vísperas das eleccións municipais. En todo caso, unha vez denunciado eso, decir que o acordo en si mesmo pois non deixa de ser, por desgracia, unha boa declaración de intencións, porque estamos falando de que se tomen medidas para efectivo
cumprimento do pacto antitransfugismo, é dicir, que as medidas xa deberían existir, xa deberían estar aplicadas, xa deberían estar tomadas, non debería ser necesario pedir a naide que as aplicara, porque deberían ser de obligado cumprimento, de obligada aplicación para todos os responsables políticos. E como digo, por desgracia, hai que volver a pedilo, porque na práctica non é así. E non é así porque son medidas que son de difícil concreción, e son medidas que, sobre todo, volvendo a falar de ética, levarían aparellada medidas de cambios da ética política, da cultura política de todos os gobernantes, o cual é complicado, polo menos a corto plazo, e, sobre todo, tamén levarían aparelladas cambios de fondo na xestión do que son as administracións públicas, neste caso a Diputación, e aquí non quero falar do Plan Único, pero o Plan Único, unha das súas virtudes sería precisamente acabar con toda esta todos estes cambios, todos estes prácticas que temos dos alcaldes que se teñen que cambiar, como digo, por culpa de que así poden acceder ou non aos recursos da Diputación. Digo que o Plan Único sería un cambio de fondo que propiciaría precisamente que isto non fora necesario. É por iso que é de difícil aplicación, sobre todo, desde logo, mentras sigan vostedes gobernando esta casa. De momento nada máis, nos vamos a votar, como non pode ser de outra maneira, a favor. Democracia Orensana. Hola, de novo. Este pacto antitransfugismo, se non lembro mal, na súa primeira edición foi alá polos anos 90, finales dos 90. Tamén, se non lembro mal, salvo nós, salvo a Democracia Orensana, os outros partidos que están aquí representados estaban no pacto, PSOE, BNG e Partido Popular. Tamén sabemos o que pasou despois. Bueno, tratouse de levar, de convertir algunhas daqueles acordos en leis. Efectivamente, algúns pasaron a engrosar a lei de réxime local. Algunhas daquelas leyes despois foron tumbadas polo Tribunal Constitucional, concretamente aquela na que se trataba de obligar os concelleiros que cambiasen de partido a abandonar a acta. O Tribunal Constitucional, como saben, pois dixo que aquelo que non era constitucional, que o único que podía, digamos, retirar a acta a un concelleiro era o electorado, non? Non nos vou cansar cos detalles. Hai varias reflexións que se me ocurren. En primeiro lugar, que desde os anos 90, e tamén desde das seguintes edicións do pacto, que creo que foron no 2003 e 2006, non me fan moito caso nas datas, apareceron moitos outros partidos, moitos. Están aparecendo ainda cada día máis, que é dicir que os pactos ligan a quenes acordan firmalos, que dicir, pero os restantes partidos que apareceron desde entón, tanto a nivel nacional como a nivel local, moitos deles non teñen por que sentirse vinculados por ese pacto, salvo naquelas características que se convertiran en leis, desde logo. Entonces, eso por un lado. Posiblemente unha revisión dese pacto que incorporara os novos partidos que foron aparecendo e os que seguirán aparecendo, pois cambiaría os tipos de acordos, etc. Tamén, se non lembro mal, había unha comisión de seguimento, non sei se siga habendo, unha comisión de seguimento dese pacto na que estaba o Ministerio de Administracións Públicas, precisamente. Aí, nesa comisión de seguimento, que volvo a repetir, non sei se sigue funcionando, porque como apuntaron os portavoces anteriores, este pacto foi quedándose en auga de borrallas, pois sucesivamente. Pretendeu activalo Ciudadanos, se non me lembro mal, precisamente porque lle estaba afectando o asunto, pero bueno, que este pacto parece que non tuvo moito recorrido, porque empezouse a incumplir, é o que pasa sempre, se empeza a incumplir por unha parte, pois acábase incumplindo por outra, non? Isto que se chaman os pactos de baixa intensidade, non? Que son firmados de xeito deliberadamente ambiguo para que sea fácil escaquearse de cumprilos, non? Nós ímonos a absteñer porque
xa digo, non formamos parte dese pacto, non estábamos nese momento, non estuvemos en ningún deses pactos, deses acordos. Se estuveramos, posiblemente hubiéramos feito as nosas aportacións e nos veríamos vinculados por o que acordásemos, pero non é o caso. O que sí que nos gusta, o que sí que estamos totalmente de acordo, é que onde dice, na proposta de acordo, que non se utilicen os recursos económicos desta institución para premiar ou favorecer os que participen nestas operacións. É lógico, pero nos imos máis alá, que non se utilicen os recursos económicos desta institución de ningún xeito que non sea previsto por a lei a hora de manexar os recursos públicos desta institución. Hai uns criterios para usalos e todo o que salga deso, pois non estamos a favor. Como caso particular, que sean empleados para premiar pois a queñes participan nestas operacións. Xa saben vostedes que nese código ético, nese pacto antitransfugismo, unha das cousas nas que acordaron, que nos o firmaron, era que non se viran beneficiados nin eles, nin persoas directamente relacionadas queñes tomaran esa clase de decisións, non? Unha das poucas cousas que quedou reflectida nas leis despois dese pacto foi a creación do grupo non adscrito, do que temos un representante hoxe pois aquí neste pleno. De momento nada máis, vámonos a absteñer por as razóns que apuntei. Grupo Popular. Gracias, presidente. Sin ánimo de reabrir o debate, señora Lama, repito, non vou a querer tan baixo como vostede e non vou a recordar cargos públicos do seu partido condenados por cousas moito máis graves co que usted recordou aquí do señor Velo na Merca. E, señora Lama, non van a ter vostedes moita sorte hoxe porque o Grupo Popular non ten a máis mínima intención de entrar no seu xogo. Eu digo porque así o vemos nesta moción como un xogo mediático, outro máis, co que pretenden desviar a atención da opinión pública do que verdadeiramente está a acontecer, que é a permanente e progresiva descomposición do seu partido. Un dato certo que está aí. Teñan os problemas que teñan, como así o reflicten os medios de comunicación un día sí e outro tamén, e que a nós non nos importan, quede claro. Vostedes tratan desesperadamente de despistar a sociedade e mesmo aos seus simpatizantes, botándolle a culpa aos demais. Non sería máis correcto, señora Lama, e xa digo, eu non dou leccións de nada, simplemente humildes consellos. Por eso digo, non sería máis correcto, señora Lama, preguntarse no seu propio partido por que se vai a xente. Non cree que sería máis acaído, palabra que tanto lles gusta, que analizasen na súa sede as razóns de tanta baixa e non facelo aquí no pleno desta corporación. Mire vostede, vaya por diante que sempre mantivemos o máximo respeto, e así seguirá sendo, por todos os partidos como organizacións políticas. A diferencia de vostedes, nunca faremos valoración sobre a súa vida orgánica interna. Xa fan vostedes mesmos, fíxese que declaracións. Uns breves exemplos. Don Manuel Vázquez, Pachi Vázquez, recientemente. Caballero é responsable dunha política de purgas. Las próximas elecciones serán una auténtica carnicería para el Partido Socialista. El PSOE perdió la centralidad política. Política de purga orgánica, primarias de tapadillo. El odio interno, dice el señor Vázquez, el odio interno está destrozando al partido. Existe una purga obsesiva. Las listas alternativas socialistas en Ourense dependerán de si continúan las purgas y el sectarismo. Parece que continuaron. Existe purga y marginación por parte de la Dirección Provincial del Partido Socialista de Galicia. Señor Fraga, que era compañeiro e deixou de serlo, apuesta por un PSOE con libertad de expresión. Es del PSOE y no del partido es del PSOE y no del partido rafaelista. No tengo ninguna confianza en el secretario provincial, pues no puedo confiar en una persona que falta la palabra continuamente y que está obsesionado con purgar a quien no piense como él, además de creerse él el partido cuando el partido es algo más. Don Vicente Gómez, que hoy no nos acompaña. Hay dirigentes mediocres, incapaces de tener al lado a alguien que sobresalga.
Desde que se celebraron las primarias en la Ejecutiva Provincial, fueron apartando a todos los que no pensaban igual. Es una cuestión de supervivencia política para los dirigentes que se sienten inferiores, por lo tanto intentan apartarlo para que no les haga sombra. Agrupación Socialista de Maceda, e abrevio moito, Xavier Oviedo es un paracaidista. Ana Rodríguez Blanco, creo que hasta fai pouco do Partido Socialista. A la incoherencia, falta de respeto a la decisión de la militancia, imposición, purga y un montón de falsedades esgrimidas con el único objetivo de disolver la agrupación. Luis Castro, alcalde de Río, y con esto remato. Malestar ante el relevo en la Portovacía, Lama por Fraga. Tiñamos un portavoz e da noite pa mañá non lo cargamos. Agora temos outra que non se nos presentou tan siquera. O PSOE non me tratou como alcalde en ningún momento destes anos. O PSOE non nos fai caso en ningunha das necesidades que o noso pobo reclama. O secretario provincial non me coñece nin a min nin ao meu pobo. Chegou fai un ano e non aportou ningunha iniciativa nova. Ocupou o sillón baleiro e non se preocupou nin de saber onde estábamos os alcaldes do partido. Na miña opinión, a súa actitude paréceme dun gobernante dictador. E non sigo. Dito isto, creo que xa bastante. Bueno, hombre, xa lle dixen, señor Pérez, que nós non somos unhos santos, pero vostedes tampouco, que é o que pretende a súa sustituta. Por favor, non interrumpa, por favor. A súa sustituta é o que pretende, demostrar a súa santidade dela non sei que quen máis. En todo caso, para nós non exercemos dese xeito. Cando se vai, un membro do noso partido só nos escoitarán dicir que eles terán as súas razóns, máximo respeto á súa decisión, grazas polos seus servicios e mesmo sorte alá onde vayan. Vostedes non. Un magnífico alcalde para vostedes que decide sumarse a outro proxecto pasa desde a primeira hora da mañá a mediodía a ser cualificado despectivamente como panadeiro. Eso está aí. Por favor, non interrumpa, Por favor, un pouco de respeto e educación, que é o básico. Non se poñan nerviosos, asuman a realidade e sean respetuosos, como faemos os de aquí, os desta banda. Provócalles estupor e sorpresa que unha alcaldesa coa que xa non contan para nada decida ir con nós para ofrecer un proxecto político aos seus veciños. Pregunto, teñen vostedes algo que dicir de independientes que asumen o programa do Partido Popular en concellos onde nin tan siquera foron quen de facer lista no ano 2015? Pregunto. Señora Lama, onde está o respeto ás decisións dos demais cando vostedes mesmos cualifican como anécdota de entroido, como dixo o seu secretario xeral dos socialistas galegos, a fuga e baixa de militantes seus cara ao novo partido? Onde está a autocrítica cando o seu secretario provincial eleva a categoría de paranoia a escisión no seu partido, botándolle a culpa a un pretendido ou suposto pacto secreto co Partido Popular? E ademais isto non é novo. Señora Lama, é que xa tiveron vostedes 3 portavoces nesta mesma institución ao longo deste mandato e polo que se ve non foron cambios precisamente cariñosos, aunque agora vexo que aquilo que se di donde houbo volume sempre queda brasa. Vexo que algún cariño vais aproximando novamente. E agora veñen vostedes a falar do divino e do humano centrando a polémica en nós, no Partido Popular e como non nos Baltar. Pero que obsesión cos Baltar. Señora Lama, permítame un consello, non unha lección, xa lle dixen, consello humilde. Céntrese, ou máis ben mantéñase á esquerda, vostede e tamén o seu grupo e o seu partido. Se hai persoas que deciden vir cara a nós, será porque, como xa lle dixen ao tratar a primeira moción, nós si temos proxecto político, e máis. O noso presidente xa está adiantando as grandes líneas do próximo mandato 72-73. De vostedes non coñecemos nin o anterior nin o que vai vir. Vostedes non. Para vostedes, sorprendentemente, os problemas desta provincia resúmense nestas 2 mocións do día de hoxe. Un cadro de José Luis Baltar Pumar no primeiro andar deste Pazo Provincial e o abandono continuo de cargos do seu partido cara a outras opcións políticas.
Permítame que lle diga, señora Lama, que por este camiño non van a conseguir vostedes nunca a confianza maioritaria dos ourensás que queren, repítolles, un proxecto fiable e coñecido e non vivir constantemente no pasado e gobernados por un partido eternamente fracturado. Quixera dicirlle tamén, señora Lama, que existe a liberdade do individuo. O mellor vostede non se dá conta ou non a coñece ou non se practica no seu partido. A liberdade do individuo para militar en calquera partido político ou non militar. O contrario é unha dictadura onde a palabra purga, tan utilizada nestas últimas semanas por ex-compañeiros seus, aos que precisamente vostede idolatraba en algún caso, e non fai moito tempo, forma parte, parece ser, da praxe política de certos dirixentes do seu partido. Nunha dictadura, o ambiente claro que é irrespirable democráticamente. É así, irrespirable democráticamente, é como definiu a situación no seu partido o que fora máximo dirixente tanto a nivel provincial como autonómico. Sigo preguntando, señora Lama, onde houbo cambio de goberno nesta provincia? Hubo transfugismo. En ningure se produciu ese cambio de goberno. Iso é o que significa transfugismo. Entenderá que a 80 días dunhas eleccións as persoas están no seu dereito de optar pola militancia política que xulguen libremente. Libertade, señora Lama, non só predicala, senón exercela. E profundizando un pouco máis, por certo, van ter que intervenir o señor Pérez e usted tamén, os dous. Digo que profundizando un pouco máis. Por mí non hai inconveniente, se o presidente o acepta, eu non teño problema. Que entende vostede por transfugismo? Pois a nivel nacional é transfugismo votar uns orzamentos a favor e investir presidenta ao contrario deses orzamentos en días? Seguramente que ten vostedes a súa opinión. A nivel autonómico, foi transfugismo, recorda vostede, a única moción de censura que fixo o presidente o señor González Laxe? Foi transfugismo? Como chegou á alcaldía un dos asesores do seu grupo nesta diputación, por certo, polo Partido Socialista? Como chegou a alcalde do Ribeiro non, como chegou a alcalde outra persoa do Ribeiro, da comarca do Ribeiro, que se fixo independente para non ser expulsado e logo voltou á militancia. Primeiro utilizou a unha tránsfuga, eso sí, e logo recuperou a ética da que vostedes falan, esa ética socialista na que vostedes, supoño, creen. Estes son feitos, señora Lama, e non fraseciñas feitas e faltas de contido que nada teñen que ver cos intereses desta provincia e co único que perseguen, repito, é despistar a opinión pública para que non se fale dos seus continuos problemas internos. Debo estar dicindo algo importante que a xente ponse nerviosa. Din alá por a Baixa Limia, na miña comarca, a que usted agora tanto lle preocupa e que tantos datos sabe do meu concello, alégrome porque así axúdanos a promocionalo, eu felicito, siga por ese camiño. Digo que na Baixa Limia, lá no meu pobo, dice o que non é capaz de arreglar a súa casa, malamente pode arreglar a dos demais. Estou seguro que ante todo isto os cidadáns en próximas datas terán en consideración. Moitas gracias. Segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista ten a palabra. Gracias, presidente. Isto é o que vulgarmente se di como ver a palla no ollo alleo e non ver a viga no propio. Mire, con todos os respetos, as cuestións internas dos partidos políticos resólvense nos senos dos partidos políticos. Toda esa xente que me acaba de citar con titulares, falando de purgas e falando... Mire, esta diputada que lle fala e voceira nestes momentos é voceira conforme o reglamento e o estatuto de funcionamento do partido provincial, avalada coa prácticamente totalidade, excepto un voto dos compoñentes da Comisión Executiva Provincial. Cando se produciu o anterior relevo ao meu, o mellor non hubo o respaldo dunha comisión executiva. Eso só así para que lle quede claro. Do funcionamento interno do meu partido non lle vou a dar máis datos porque, entre outras cousas, nin lle interesa ni é motivo deste debate.
Centrada á esquerda, por suposto. E sabe o que lle digo, señor Plácido? Non como outros, que abandonan o partido e non abandonan os cargos. Cando me marche do Partido Socialista, marchareime con todos os honores para a miña casa. Con todos. E con unha folla de servicio intachable. Cousa que moitos non poderán decir. Mire, voulle dicir unha cousa. A democracia española foi unha das maiores conquistas colectivas da sociedade do noso país. A Constitución do 78 é a norma suprema que lle garante aos cidadáns que os principios democráticos e a xusticia imperan neste país. Pero a democracia non é eterna. Constrúese cada día, en cada territorio, en cada concello e en cada provincia. E as persoas que representan aos cidadáns son servidores públicos para a defensa do ben común. Algo que moitos non entenden. A democracia ten na corrupción unha das maiores ameazas, cando os representantes públicos ou as administracións sofren a mancha da corrupción, está en perigo a existencia da democracia e a credibilidade no sistema de convivencia. Prácticas habituais da corrupción son saltarse as normas para implantar un sistema de contratación de obras ou servicios para favorecer os achegados a cambio de dádivas. Corrupción é utilizar os recursos públicos de todos para que a información favoreza ao que está no poder, deformar o que sucede nas institucións, tapar as críticas. O poder ou simplemente se utiliza para a difusión e enaltecimiento do propio ego persoal. Todas as formas de corrupción que citamos e outras máis danse e favorécense dende esta Diputación de Ourense. Todas. Dende os tempos en que o principal obxecto desta institución deixou de ser axudar os concellos máis pequenos a prestar os servicios en termos de igualdade, sónalle, eso, de igualdade, a todos os cidadáns independentemente de onde vivan. Dende que esta institución pasou a ser unha maquinaria para manter no poder non xa un partido que foi cambiando de nome, pero non de apelido, é unha das formas máis antidemocráticas de corrupción, señor Plácido e señor presidente, é o transfuguismo. Porque é el que no practica como presidente do Partido Popular. Captar tránsfugas supón que un cargo público elexido por uns cidadáns no acto máis sagrado da democracia, que son as eleccións, se compra como quen ficha a un xogador de fútbol ou se merca unha finca. Cómprase a unha persoa, perdón para o ser humano, que traizoando os ideais e os principios quebranta tamén a confianza dunhos electores que confiaron nela para xestionar unha institución baixo unhos ideais e uns principios que non lle importa vender ao mellor postor. Señor Plácido, un tránsfuga é aquel que traizoa os que confiaron nel ou nela para traballar para as ideas contrarias, para as que defenden intereses contrarios. Según a RAE, un tránsfuga é a persoa que con un cargo público non abandoa este al separarse do partido que lo presentou como candidato. Resultado das andanzas de persoas que anduveron saltando de partido en partido nos anos 90, os partidos acordaron crear un órgano de vixiancia moral chamado Acuerdo sobre un Código de Conducta Política en relación con el transfuguismo, asinado día 7 de xullo de 1998, renovado en sucesivas ocasións. Trouxo reformas legislativas que pretenden dificultar e mesmo perseguir os que practican transfuguismo. Este código castiga os tránsfugas e os que o fomentan e se benefician desta práctica. Nas pasadas semanas, o presidente desta institución e tamén presidente do seu partido está levando a cabo diversas operacións de transfuguismo. Primeiro foi en Pobra de Tribes, captando a un alcalde dunha candidatura independente para facelo candidato do Partido Popular para as próximas eleccións sen renunciar ao cargo. Nada que decir dos que renuncian e logo marchan en outras siglas, pero sí dos que se aferran ao cargo e aparecen na foto co presidente dicindo que van a ser os vindeiros cabezas de lista do Partido Popular.
houbo quizás un plan específico de apoio para facer esta fichaxe? Pode decir o presidente nesta sala cual foi a promesa? Parece que o presidente lle preocupa, como non poida quedar como único diputado da circunscripción por ese partido, que poda decidir a presidencia desta institución, é dicir, o cargo de presidente, que en definitiva o que lle importa. Que vostedes estén sentados aí, importaralle máis ou menos, depende do traballo que lle fagan. Pero o cargo dil é o que lle importa, para iso anda a captar alcaldes noutras formacións políticas. Pouco despois, o presidente da Diputación, e por tanto do PP, anunciou o fichaxe de Luís Castro Álvarez, alcalde de San Xoán de Río, que vostede citou, que fora elexido por o PSDG-PSOE e que traicionou a confianza dos seus electores para pasarse ao partido que nas pasadas municipais recuperou a alcaldía derrotando o PP e logrando maioría para os socialistas no concello, que xa gobernáramos durante varios mandatos. O tránsfuga véndese sen deixar o cargo a disposición do partido para o que foi elexido e o seguinte da lista ten maioría absoluta. O respeto do PP polo partido máis votado xa se ve nestas operacións. Vostedes que tanto predicaban antes, cando lle conviña, que o partido máis votado é aquel que ten que gobernar nas institucións, porque aqueles outros pactos eran pactos contra a natura, e mesmo dubidan dunha lexítima moción de censura presentada no Congreso dos Diputados, mesmo dubidan, e insultan a quen é hoxe presidente do goberno. Esos mesmos que agora se deitan ca ultradereita en Andalucía para arrebatarlle o poder ao partido máis votado, que non foron vostedes, foi o Partido Socialista. Polo tanto, remedios doi e para mí non tengo. A pasada semana, o señor presidente José Manuel Baltar presenta como fichaxe a candidata do PP a actual alcaldesa de Parada de Sil, que pretende manterse no cargo para combater os seus propios compañeiros e utilizar o cargo para favorecer as propostas e darlle o poder ao partido que foi derrotado nese concello amplamente nas pasadas eleccións e romper así un goberno socialista de varios mandatos, que co tempo se verá a cambio de que. Os que queran irse para do Partido Socialista regalámoslos todos, envoltos e empaquetadiños tamén, pero exixímoslle a eles e ao comprador que devolvan os cargos para os que foron elexidos polos seus votantes socialistas para defender as ideas socialistas. E exiximos o que compra que non premie con recursos públicos os que se venden, os que venden a súa pel ao demo con tal de obter máis cartos para o seu concello. Por eso, precisamente, demandamos un plan único, para que non andemos nestas trafegas de viño que parece que andamos e non é tempo de trafegar o viño. De momento, nada máis e moitas gracias. Benega, te a palabra. Non fai uso do seu turno, Democracia Orensana. Gracias de novo. Bueno, eu solamente recordarlle que ese pacto antitransfugismo foi firmado por unhos partidos no seu momento. Nós concretamente non estábamos desde o momento que se firmaron esos pactos e as sucesivas edicións que tuveron. Apareceron moitos outros partidos que, a ver se no futuro, pois ao mellor se concibe un novo pacto destas características do que entren a formar parte dos novos partidos, pero en todo caso, se vostedes tres, me refiero aos tres partidos que están aquí presentes, BNG, PP e Partido Socialista, firmaron ese pacto, como de feito firmaron, cúmplano. Nos aí pois non entramos nin salimos, non? Que é de sentido común. Nos instámoslles a que cumplan os pactos de caballeros, por dicir de alguna maneira, e do resto, pois bueno, aquí realmente o único que é obligatorio cumplir, digamos, en términos de interés público, etcétera, porque non deixan de ser casi conflitos casi privados, como a quen dice, non? Son as leis, non? Eu instolles a que cumplan o pacto, porque para iso firmaron. Tamén recordarlle a señora portavoz do Partido Socialista, ela deu a definición da Real Academia Española de tránsfuga, pero é que nese pacto, no texto dese pacto,
que me imagino que leu, define con moita máis precisión o que é tránsfuga e o que non o é, non? O texto do pacto non usa a acepción da RAE, sino que a define con moita máis precisión, como pasa habitualmente en moitas disciplinas, non? Nas que as palabras, digamos, deixan de ter a súa acepción general e pasan a ter un significado máis restrictivo, non? Tamén recordarlle que o Tribunal Constitucional decidiu que a acta era non do partido, sino do elexido, non? Sencillamente recordar todo eso. E tamén recordarlle a eses tres partidos, a vostedes, que teñen suficiente, desde logo, moitísima máis que a nós, capacidade de representación nas Cortes españolas, como para convertir eso en leis. E todas esas cousas que se están defendendo, convírtenas en leis, para que sean de obrigatorio cumprimento, e non pactos, non? Fixeron aquí un repaso bastante... Quedaron moitos no tinteiro, porque mira que recordaron casos de transfugismo, algúns recientes, outros máis alonxados. Na moción anterior, a señora portavoz do PSOE falou de persoas condenadas do Partido Popular, pero algúns habían estado antes no Partido Socialista. Bueno, como decía antes, mire, arréglense entre vostedes, cumplan os pactos que firman, convírtanos en leis vostedes que teñen poder para facelo, nós desde logo non, e efectivamente desde a nosa posición, digamos, un pouco intermedia, que non nos vemos afectados de xeito directo por ese pacto, posto que non nos firmamos, sí que vemos que cada un ve a viga no, como é, a palla no ollo alleo, pero por ambos lados, por ambos lados. Pois nada máis, gracias. Nos absteñémonos, sencillamente recordar que estamos totalmente de acordo tamén en que os recursos da Diputación non se deberían utilizar para premiar esa clase de conductas, como non se deberían utilizar en nada que non sexa a maneira de gastalos que está previsto pola lei, claro. Gracias. Grupo Popular. Gracias, presidente. Si ben a señora Lama xa dictou sentencia, somos todos corruptos, o guión hai que seguilo, pero bueno, non, simplemente paciencia. E mire usted, a mí non ten que darme nin ao meu grupo explicacións do seu réxime interno, nin as pedín nin nos interesan, non sei por que usted se dignou a dárnolas. Alá vostedes, arreglan a súa casa, nós temos bastante canosa. Que a súa folla de servicio será intachable cando se marcha, home, se usted máis humilde que o digan os cidadáns, non o diga usted, ademais antes de, xa o di antes de, xa o dirán os cidadáns, como no meu caso, é no de todos. E mire usted, eso de non gobernar a lista máis votada, recorde que cando rompeu precisamente era un pacto non escrito e romperon vostedes. Entonces, que nos quedaba a nós? Que nos quedaba a nós? Ir de parvos ou facer o mesmo? E mire, marcháronse alcaldes, é certo, marcháronse alcaldes do Grupo Socialista, pero marcháronse bastantes concelleiros, donde non gobernan. Non sei por que sería tamén, a mellor é que non lo explica vostede. E dito ese, señora Lama, no seu partido, con tantos movimentos, ese é o problema, con tantos movimentos e cambios de lealtades, xa non se sabe con quen conta cada un. Hoxe moi amigo, mañá enemigo, pasado colega del alma, e incluso, pois, con ese trato despectivo que vostede lle brindou fai un retiño solo aos seus ex-compañeiros. Eu sempre os tratarei aos meus compañeiros de ex-compañeiros, sin máis. E no exercicio da súa liberdade, sorte alá donde vayan, como lle dixen antes. Na Deputación vostedes foron incapaces neste tempo de facer visible un proxecto alternativo ao goberno do Partido Popular. Ese é un feito que está aí. Cada grupo da oposición foi polo seu lado, non coincidiron vostedes, os tres grupos, no 75% das votacións, por algo sería. Acaba de irse Manuel Vázquez, Pachi Vázquez, para formar un partido novo, porque o ambiente do PSOE, como dixen antes, é irrespirable. E veñen vostedes con este discurso. Supoño que sabe que o primeiro, a que me referín, foi o primeiro secretario xeral da historia do Partido Socialista de Galicia que se vai do partido. E, por certo, tamén foi portavoz do grupo nesta Deputación Provincial. Volvo a repetirlle o de liberdade, señora Lama. Sei que non lles parece ben que o alcalde de Tribes, o que aquí se aceptou, encabeza a candidatura do PP nas eleccións de maio. Houberan preferido que encabezara do Partido Socialista,
pero a liberdade fixo que escollera ao Partido Popular. Estamos falando dun independente, dato que deberían ter en conta. Tamén escoceu bastante que o alcalde de Río encabeza a candidatura do PP nas eleccións de maio. Sabe que na candidatura socialista do ano 15 ia de independiente? Supoño que sí. Nunca militou no Partido Socialista. Se a alcaldesa de Parada do Sil deixa o PSOE, vostedes terán que explicar por qué. Como non sei cantos concelleiros de Carballiño, de Piñor, de Cea, e creo, por o que me soltan, que máis nun futuro próximo. E se encabeza a lista do PP, esta señora, estamos ante unha decisión que se marca na súa liberdade, sin máis. Non sei se nos próximos días haberá máis decisións libres semellantes a estas, que tampouco lles gustarán, pero debían fazer algo por parar esta sangría. Vostedes, señora Lama, e non precisamente nós. En todo caso, atrevo-me a dicirlle que o contido do seu traballo político, exemplo claro delo estas dúas mocións do día duxe, grandes problemas desta provincia, non creo que sea o máis axeitado, porque estamos, ou entendemos, que vimos a política a traballar por a veciñanza e polo territorio, non a buscar titulares absurdos con iniciativas tan estériles e de tan pouco nivel como as que hoxe nos traen aquí, mércores de cinza, cansadiños, supoño que usted tamén, de largos días de entroido. Por certo, felicidades por o entroido do seu povo. Non sei se se dá conta, señora Lama, que a súa perspicacia política, a dirección manifestamente mellorable coa que contan a nivel provincial, e isto non o digo eu, respeto máximo a organización interna do seu partido, o din, compañeiros seus, algúns sentados a poucos metros, provoca que estas mocións se fale dun nulo traballo en positivo que está amosando o revanchismo dramático no que está sumido a súa organización. Vostedes, empezando pola señora Lama, lémbrame a Confucio, xa que se citaron aquí, eu tamén vou citar. Cando o sabio señala a lúa, o necio mira o dedo. Tamén as palabras de Jesús, no Evangelio según San Lucas, xa se dixo aquí, eu repito. Por que miras la paja que hai en el ojo ajeno e non miras la viga que está en el tuyo? Señora Lama, o problema non é que se vayan ao PP ou a Espazo Común ou a outras opcións políticas ou non sei a donde. O problema é por que se van. Ese é o seu problema, o de vostedes, non o noso. O Partido Socialista de Galicia en Ourense, señora Lama, está en franca descomposición, é unha evidencia, recoñezo, e iso tampouco, e eu digo con toda a sinceridade do mundo, tampouco é bo para esta provincia. Mire, nas xerais do ano 15, o PP foi a forza máis votada en 84 dos 92 municipios. Nas xerais de 2016, o PP foi a forza máis votada en 87 dos 92 municipios. Nas autonómicas de 2016, o PP obtivo 9 dos 14 escanos da provincia, récord histórico, e vostedes 2, o peor resultado do PSOE na provincia de Ourense desde que existen como partido. Esa é a realidade. Vostede di que somos moi malos, xa yo teño dito máis veces. Os cidadáns desta provincia serán todos tontos menos os que ustedes e os que lle votan. Eu creo que non é así. Polo tanto, non hai transfugismo, hai liberdade, non hai recursos económicos dirixidos a captar a ninguén. Iso é rotundamente falso. Señor Gómez Pérez, sea respetuoso, home, que eu funo con vostede sempre, home, serénese, sea respetuoso, por favor, respeto novamente, sempre respeto. Por esa regla de 3, vexo moi nervioso, por esa regla de 3, o alcalde socialista de Virín, que foi deputado provincial por Alianza Popular, non o olviden, agora convenlle a vostedes. Axudas ao Concello de Parada do Sil? Ninguna. Salvo que me digan ustedes outra cousa. Ninguna. Nos orzamentos, ninguna. Cren entón que vai polo PP polas axudas que recibiu? Lles fastidia que o alcalde de Cortegada, que o foi nunha lista socialista na que ia de independente, sexa hoxe alcalde dun concello termal por excelencia, razón pola que conta coa cooperación desta institución? Máis datos. É tránsfuga a fichaxe que fixeron vostedes en Maceda,
que vende Compromiso por Galicia e antes no BNG, a iso como lle chaman vostedes? Nós, humildemente, chamámoslle liberdade e respetámola. E xa que tanto se preocupa pola baixa limia, máis ben por Muiños e dos fondos que leva este Concello, por certo, que xestiona o alcalde e o seu grupo de goberno, a nada non regalan nada, supoño que a vostede tampouco, que opina vostede do actual portavoz do Grupo Socialista Muiños, e parece que novamente candidato, cando non fai moito tempo foi militante da Alianza Popular, logo do Partido Popular e teniente alcalde con quen lles fala, e aínda hoxe militante do Partido Popular. Valóreo vostede. E que lle parece esta noticia que llevou? Un exempliño como antes. Esta, mire, señora Lama, fago favor, mire, voulle ler. Unha concejala do PP hace alcalde de Ourola al socialista José Luis Pajón. PP y Compromiso por Galicia habían llegado a un acuerdo para que José Ramón Vázquez fuera alcalde, pero la edila Begoña Moreiras no estaba de acuerdo con ese pacto. Resumen, el socialista Luis Pajón fue investido como alcalde gracias al voto favorable de la concejala popular. Digo porque vostedes teñen un discurso alá donde lle convén dunha maneira e donde lle convén doutra. E remato xa. Ben querida voceira do Partido Socialista, xa que estamos en Carnaval, permítame que lle recomende, e volvo humildemente, máis respeto a esta institución, parece que lle ten pouco, máis traballo en positivo, máis iniciativas de nivel, menos pamplinadas, perdóneme a palabra, pero así hai que calificalas como esta, ou que é o mesmo, menos samba e máis traballar. Moitas gracias. Breve turno de peche para o Grupo Socialista. Empezarei por o final. Señor Plácido, non foi falta que nos veña a contar aquí que nes foron do Partido Popular e se pasaron ao Partido Socialista ou ao revés. Non lle quero recordar a cerdeirada que se producía en Porqueira alá por o ano 2003, cando unha candidata a alcaldía polo Partido Socialista e previo pacto entre o Partido Socialista e o BNG se votou a si mesma pero cos votos do seu partido, hoxe nas filas do Partido Popular. Por lo tanto, non estamos a falar desos casos, estamos a falar de outros casos. Estamos a falar de ética e de decencia, cousa que vostedes non queren nin oír falar, porque non lles interesa, non lle dan os números. Cando ven peligrar esa presidencia, non se paran en barras e fichan o alcalde que seña, no territorio que señan, donde está en xogo un diputado para esta corporación. Esa é a realidade palmaria da que estamos a falar. Mire, o comportamento do señor presidente do Partido Popular e tamén presidente da institución non é leal, non é leal ca democracia, é un comportamento corrupto. E lle digo por qué. Nas anteriores eleccións o fixo noutros lugares, onde non gaña, onde o seu partido non gaña e é derrotado, utiliza o cargo desta institución para premiar, para que aqueles alcaldes se abracen a él, se arrodillen ante él, e como se fora un virrei, lles prometa asignacións, subvencións e determinadas prebendas na próxima legislatura. É así, Plácido, é así. Mira, así sucedeu no anterior mandato, na legislatura 2011-2015, co fichaxe precisamente que o señor Plácido acaba de decir como alcalde tránsfuga de Cortegada e o deputado deste grupo socialista. Feito que se agradeceu en forma de novo campo de fútbol e outros premios en forma de subvencións nominativas que superan o 1,5 millón de euros dos que ainda encima fan ostentación. 1,5 millón que me gustaría a min que levara ao Concello de Xinzo, por exemplo. Pero tamén sucedeu en outros lugares. Sucedeu na Bola, sucedeu nos Blancos, sucedeu en Reirí de Veiga, en Gomesende, en Carballeda de Valdeorras, en Melón, en Vilariño de Conxo. Quere que siga? Tamén se utiliza o transfuguismo para obter a maioría e as alcaldías que non se obteñen nas urnas, ás veces con éxito e outras veces frustradas. Así, señor Plácido e señor presidente, podemos facer un mapa de transfuguismo da provincia, donde son diversos os que se venden, pero que curioso
Que curioso, Plácido. Sempre é o mesmo o que compra, que nos últimos anos leva o apellido Baltar. Eso é a outra realidade palmaria. Ese é o seu gran proxecto político. É o gran proxecto político do Partido Popular. Non, é o gran proxecto persoal da familia Baltar e dese presidente que está aí sentado. Ese é o proxecto político. Mellorou moitísimo esta provincia nos últimos 30 anos. Aí están os datos para contrastalo. Aí están os datos de envellentamento, aí están os datos de cotizantes á Seguridade Social, aí están os datos de migración, aí están os datos de xeración de emprego para os máis novos, aí están escolas que se pechan no rural, aí están os povos vacíos, e agora ven este presidente a falarnos de reto demográfico. O reto demográfico había que collelo polos cornos, xa fai máis de 10 anos, e porlle remedio, porque de nada vale falar de reto demográfico, cando temos unha provincia que se baleira día a día. Por eso é moito máis fácil conquerir as alcaldías, e por eso lle é moito máis fácil o presidente do Partido Popular fichar alcaldes que van en outras listas para que se abracen as súas siglas e concurrir ás eleccións baixo paraugas do Partido Popular. Nada que decir, nada que obxetar, sempre cando esas persoas renuncien ao seu cargo e nas vindeiras eleccións vayan con quen lle dé a gana. Por certo, falando de xente que se vai dos partidos, miren vostedes para a súa casa, a ver cantos lle faltan e se van para Ciudadanos ou se van para Vox, porque de momento todos estaban baixo paraguas do Partido Popular, pero dende fai un tempo esta parte xa hai unha tricefalia en moitos lugares. O millor, aquí non tardará tampouco en chegar. Mire, voulle a decir unha cousa. Atrévense incluso a desestabilizar o mercado dos deputados desta Diputación, premiando e favorecendo o cambio de chaquetas, aparte dos recentes episodios de deputados que cambian de siglas e que se amarran ao cargo. Non falo en tono despectivo de ningún excompañeiro. O que pasa que esta portavoz é un pouco... Ahora que pasa, señor presidente? Eles poden decir o que queiran, non? O que está falando é o compañeiro que ten detrás. No, eles está non. falando. Eles fixeron xestos de aprobación ou desaprobación, señor pero non dixeron presidente nada. e señores do Partido Popular, o que lle molesta, o que en realidad lle molesta e que me molesta profundamente é que sexa unha voceira muller a que lle saque os colores. Mentras viviron 2 anos moi ben, cun portavoz da oposición que non nos metía en cintura. Sí, esa é a barbaridade que non queren oír, porque xa só quedan 2 plenos. Sí, esa é a barbaridade que non queren oír. Mire, Baltar foi célebre co fichaxe que iba a facer historia nesta institución. Quere que lle repase a memoria? Chamábase Eladio Fernández, que acabou como acaban todos os tránsfugas, tirado, recorrendo asopababan moitas siglas, o gran fichaxe. Outros nomes tamén poderíamos citar de xente que pasou por esta casa e que eran grandes fichaxes estrellas dos presidentes desta institución. Pero o que queremos destacar é, sobre todo, o antiético de quen lanza estas operacións mercantís, porque no fondo son operacións mercantís. O presidente do PP e da Diputación Provincial utiliza o seu cargo e, por ende, as prerrogativas que lle dá o mesmo para comprometer inversións desta casa ou para prometer inversións de outras institucións, aderezando, eso sí, con algunhas promesas de colocación e outros favores, co ánimo de manterse na presidencia da institución. Non se pode consentir por máis tempo, señores do Partido Popular, este modo de proceder. Por eso traemos a colación esta moción e por eso se celebra este pleno extraordinario. A lo menos nós, e esta voceira, vai no denunciar ata a saciedade, lles guste ou non. Este mercadeo nas vésperas das eleccións municipais que desprestixa esta institución aínda máis do que xa está. Mire, para completar os infantís xogos deste presidente en conseguir moitas alcaldías e así manter o número de diputados, porque en definitiva do que se trata. Obteño máis alcaldías, polo tanto non peligra o diputado, que o número de diputados é o que o fai a el presidente.
Desgasta a credibilidade da democracia estas prácticas, desgasta a credibilidade das institucións e desgasta, sobre todo, a confianza dos electores nos servidores públicos. Sí. E despois métenos a todos no mesmo saco. A Constitución non só se defende dende as bandeiras e dende outros símbolos, tamén se defende nos principios da democracia, na preservación do xogo limpio, das eleccións libres, da loita contra a corrupción, de favorecer limpieza nos contratos, no reparto xusto dos fondos públicos sen discriminar os concellos por razóns de siglas políticas. Iso, presidente Baltar, iso é facer política con mayúsculas, non facerse fotos e presidir ou vicepresidir entidades polo mundo para encher o seu ego persoal. Pensamos que a súa actuación non está á altura das circunstancias, que permite vostede a saúde democrática nesta provincia, que destroza o pouco prestixio que lle queda a esta institución provincial. Que non é unha propiedade do señor Baltar, non é unha propiedade da familia Baltar, é unha institución provincial de todos os ourensáns. Mire, esta institución debe velar porque se cumpla a letra e o espírito tamén do pacto antitransfugismo. Sabes o que o señor Plácido non lle interesa o máis mínimo. Por eso, consideramos que este pleno debe tomar un acordo e que se cumpran todas as medidas necesarias para aplicar aquí o pacto contra o transfugismo, medidas que favorezcan os códigos éticos, que se impida a utilización dos recursos económicos e demais recursos para favorecer ou premiar a quenes participan nestas operacións. Que ninguén quite ventaxa destas prácticas e que a competencia electoral sea, sobre todo, sana e limpia. Isto é o trasfondo e non o e tú más, non e cuántos se van do teu partido e do seu. Poderíamos estar aquí toda a mañá, pero non me interesa, señor Plácido, non me interesa, señor Baltar. Interesa falar de ética, de decencia, interesa falar de liberdade. Deso é do que interesa. E non de cidadáns que sexan cautivos das súas prebendas, cautivos das súas promesas e cautivos, sobre todos, en esperar un futuro mellor, futuro que vostedes non lle van a dar nunca. De momento, nada máis e moitas gracias. Rematado o debate, sí, ten uso da palabra. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que non tiña pensado intervir neste pleno, pero quero facer varias matizacións, non só para xustificar o meu voto, senón porque fun aludido varias veces, algunhas polo nome e outras sin nomearme, pero perfectamente entendibles que se referían a min. Voume feliz e voume contento este pleno porque por fin os vexo a vostedes metidos en cintura. Vese unha alegría que me levo. O que eu durante 2 anos non fun capaz de conseguir, hoxe vexo aquí. Sobre o pleno, nada que opinar o de sempre, é dicir, o xa visto, eu a verdade é que se tivera capacidade, que non a teño, para pedir un pleno extraordinario e agora que se rematan estes 4 anos de mandato, o que pediría eu sería, xa digo, se tivera capacidade, un pleno extraordinario para avaliar o plan de mandato que presentou o presidente ao inicio deste mandato. Eu creo que a final de mandato é o que toca, ver as medidas que se puxeron no plan, ver o grado de cumplimento e ver as exixencias que temos que facer. O resto, é o que levo visto toda a vida, o mesmo de sempre. Pero hai outra cousa, dúas, que quero dicir. Unha, antes de nada, porque o persoal e o cortés non quito valiente, eu quero deixar constancia do meu aprezo personal e da miña consideración hacia o alcalde de San Xoán de Río, Luís Castro, e hacia a alcaldesa de Parada de Sil, Yolanda Jácome. Xa digo, eu levo-me ben con eles, teño aprecio persoal, e eu entendo polo que me pasa a min que non son decisións ni situacións fáciles polas que están pasando, xa digo, o personal queda o resto. E con respecto, ademais, hai unha cousa que, polas opinións que escoitei de min e que oín falar de min, hai unha cousa que seguramente non saben, pero eu quero que lles quede clara de min. Un dos valores fundamentais da miña vida e un dos ideais que me move é a liberdade. E dela farei uso sempre. Xamais permitirei, nin na miña vida,
nin política, nin personal, nin imposicións, nin dictaduras. É conforme a elo actúo. Sei que isto, a liberdade, non é gratuita, implica pagar un prezo, que pago con gusto. Porque, miren, se non tivera en grande valor a liberdade, teñan por seguro que eu sería un arrastrado. E se fose un arrastrado, teñan por seguro que hoxe estaría ocupando unha silla que non ocupo agora mesmo. Pero o que nunca sei na miña vida é un arrastrado. Deixo constancia disto para que lles quede a todos claro e para que, a ser posible, se metan nas súas vidas e deixen as dos máis. Polo que respecta a acta, xa o Alto Tribunal se ten posicionado claramente de quen é. Eu presentareime de novo ás eleccións en Piñor con outra forza política e a xente poderá ver que os votos son da xente, poderá ver claramente a quen se lle vota. Moitas gracias. Rematado o debate, sométese a votación esta moción do Grupo Socialista. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada. Esgotada a orde do día, levanta a sesión. Moitas gracias. Bos días.